Boa tarde, hoxe é sábado, 12 de xuño de 2021. Comezamos, como sempre, cos titulares. Que están a facer os participantes de Eurovisión 2021 tras o festival? Averiguámolo a continuación en Espazo Musical. O musical de Broadway In the Heights estrea este 11 de xuño a súa adaptación cinematográfica. E por último chega As Perseidas, a nova edición do Son do Camiño para plantarlle cara a esta nova normalidade. Tras o aprazamento do Son do Camiño 2021 por mor da pandemia da Covid-19, este ano chega unha versión moi diferente, As Perseidas, para facerlle fronte a esta nova normalidade. Contanoslo todo, Ángela Bellón. Tras o aprazamento do Son do Camiño para o próximo 2022, o Festival Galego acabou por renovarse adaptándose a esta nova normalidade. Deste xeito xorde o Son do Camiño edición Perseidas. Este peculiar ciclo de concertos terá lugar no xa emblemático Monte de Gozo dende o 14 de xullo ata o próximo 18 de agosto. Este particular festival contará con artistas moi diversos, dende Camilo. Yo no tengo pa darte ni un peso, pero sí puedo darte mis besos. Rafael. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna. Ata Estopa. Deprisa, tan normal y tan extraña, yo me parto la camisa como un camarón. Pasando por grandes iconos da nosa música como Vetusta Morla. Todos duermen ya, dejarse llevar, jugar al azar. Ou Rosalén. Cada quiera que te suelte con tu mierda, ya sabe cómo es sentir con su enfermedad. Y tú no ves que quiero seguir. As entradas que van dende os 30 ata os 70 euros saíron á venta a mañá do pasado 11 de xuño. E, aínda que non lograron colgar o cartel de sold out ese mesmo día, pouco faltou. Pasadas 3 horas, a gran maioría dos concertos contaban con moi poucas entradas dispoñibles. Pese a esta boa proposta por parte do festival para facer algo máis amena espera de cara ao evento que terá lugar en 2022, o anuncio non estivo exento de polémicas. Aqueles que se adquiriran as entradas para o festival este ano, antes da cancelación, exixían un cambio estas novas entradas, algo que a directiva do festival rexeitou. Por outra banda, tamén houbo quenes se queixaron do prezo desta nova edición, posto que as entradas se debían comprar individualmente e non había packs de ningún tipo para asistir a concertos consecutivos. Ademais, as entradas deben ser nominativas por mor da COVID, imposibilitando a transferencia das mesmas. Tamén houbo críticas en canto ao cartel. Por unha banda, por parte de todos aqueles que acusaban ao festival de non apostar polo talento galego, xa que só conta con Andrés Suárez, Sabela e Xoel López. Por outra banda, hai quenes aseguran que este cartel nada ten que ver coa esencia que tanto caracterizou os anteriores anos ao xa emblemático Son do Camiño. Os soños e as ambicións da comunidade latina residente nos Estados Unidos chegan á gran pantalla grazas á adaptación cinematográfica de In the Heights. A súa estrea produciuse onte, 11 de xuño. Contanoslo todo, Fátima Castro. Con casi un ano de retraso debido á situación sanitaria, In the Heights, ou En el Barrio, que é o nome que recibe en español, chega por fin ás pantallas de cine de todo o mundo. A película, dirixida por John M. Chu e Chiara Alegría Hughes, xorde froito do musical de Broadway creado pola propia Hughes e Lin-Manuel Miranda no ano 2008.
A trama xira en torno a Usnavi de la Vega, un rapaz de orixe dominicano-estadounidense que vive no barrio de Washington Heights, en Nova York, do cal sai o nome da película. Alí posee unha bodega, aínda que soña con futuro mellor, e este é un dos fíos que une o resto de personaxes, os soños e as ambicións dos mozos latinos que residen nesta zona de Nova York. O filme está protagonizado por Anthony Ramos, Leslie Grace, Melissa Barrera e Corey Hawkins, aínda que conta con aparicións especiais como a do cantante Marc Anthony e a do creador do musical Lin-Manuel Miranda. A película poderá ser vista tanto en salas de cine como a través da plataforma de streaming HBO Max. In the Heights está a recibir críticas xeralmente positivas por parte dos expertos en cine, e, de feito, foi a película encargada de abrir o Festival Neoyorquino de Tribeca o pasado mércores. Aínda que o musical foi estreado hai 12 anos, o filme incorporará detalles actuais relacionados coa comunidade latina de Estados Unidos, como os novos desafíos aos que se teñen que enfrontar debido ás novas políticas migratorias. In the Heights é un canto á vida e aos soños, que leva a comunidade latina á gran pantalla nun formato musical, algo que non se acostuma a ver. O que si semella ser máis común son as adaptacións cinematográficas de musicais, pois o lendario West Side Story estreará a súa segunda versión en cine, que de seguro será un éxito tanto entre a crítica como entre o público, como a súa predecesora de 1961. Aínda que teremos que agardar ata finais deste ano para vela, parece que os musicais cada vez teñen máis adeptos. Hoxe cúmprense 3 semanas desde que rematara a final de Eurovisión 2021 e hoxe quixémonos preguntar que están facendo os artistas despois da fin do festival. Contanolo todo Ana Sánchez. Xa pasou case un mes dende a gran final do Festival de Eurovisión 2021, pero que están a facer os participantes deste na actualidade? Comezaremos falando dos gañadores, o grupo italiano Måneskin, que xa están a preparar o seu segundo álbum. Ademais, seguen arrasando nas listas internacionais co seu primeiro disco e contan con varios sold out na súa futura xira por Italia. Por outro lado, a francesa Barbara Pravi comenzou a gravar o seu primeiro álbum esta mesma semana e anunciou un tour europeo con 8 datas polo de agora, a maioría delas en Holanda. En canto ao representante español Blas Cantó, tamén anunciou que voltou ao estudio de grabación tras a final do festival e está a comenzar a compoñer novas cancións. O islandés Daði Freyr e a súa muller crearon un vídeo para a súa canción Somebody Else Now, do álbum deste, mentres ambos pasaban por un confinamento tras estar positivo en coronavirus ao chegar a Islandia. Pero non todo ia ser tranquilo. Nestes días, comezáronse a ver polas redes unha serie de tweets que sinalaban a banda ucraniana Go Away de ter reaccións e contactos con nazis. Mentres, a banda anuncia concertos en diferentes lugares, como Ámsterdam, alleos a estes comentarios. Por xeral, vemos que os participantes continúan recuperando as súas vidas. Pero, que pasará os próximos meses? Como sempre, é momento de pasarmos a un formato de información breve, as novidades semanais que nos trae cada semana Ángela Bellón. Adiante. Samantha lanza Mar de Dudas, unha canción moi persoal que ademais foi composta durante a cuarentena. Tras algo máis de 4 anos de silencio musical, Lordi reaparece con Solar Power, unha nova canción que ademais permítenos descubrir esta nova faceta moito máis positiva e alegre da neozelandesa. David Rhys inaugura esta nova etapa na súa carreira con Vacaciones, un EP no que se inclúen grandes éxitos como Me gusta un chico ou Haz las maletas. Haz las maletas y tráeme un cariñito, te recojo en la puerta por el tiempo perdido. Haz las maletas, yo llevo los mojitos, si merece la pena esperar. Despistaos e La Oreja Van Gogh, dos grupos máis queridos do noso país, unen forzas invulnerables, un novo tema que fala da ilusión e da importancia de perseguir os nosos soños. Nunca nos preocupó ser primeros, ni tener el equipo perfecto,
y al final lo logramos como putos amos, vencimos por fin el silencio. Julia Michaels e Trevor Daniel sorprenden con Fingers Crossed, o seu novo single que ademais combina a perfección o estilo de ambos artistas. Por segunda vez, as cámaras de Espazo Musical regresan á rúa para preguntarlle a xente como viveu a final de Eurovisión 2021, como xa lles contábamos antes, hoxe que se cumpren 3 semanas desde que se levara a cabo. Cales foron os favoritos, que opinan da posición de España, imos ver que nos conta a xente. Xa van 2 semanas dende a aplastante victoria dos italianos Måneskin en Eurovisión 2021. Que opinan a xente destes gañadores? Eran os seus favoritos? Vémolo agora. Viche de Eurovisión este ano e que opiñades dos ganadores, que foi Italia? Pois eu creo que foi moi importante porque como que o estilo que levaban e todo eso era como romper cos estereotipos de xénero totales que hai na sociedade hoxe en día e como que lles daba bastante igual o que pensa a xente. Fantástica. Mereciditas. Italia no me gustó nada, pero claro, no, la canción no me gustó, pero luego pues el cantante sí. Sí, va, sí. Foi inesperada, pero esperada ao mesmo tempo. Nada, que eu estou moi a favor de que gañaran eles porque ao final Italia é un país no que ás veces teñen as ideas como moi cerradas, bueno, en xeral, co tema tamén da iglesia e así, pois, non sei, foi como super guai. A min a verdade é que me gustou moito e estou moi contenta cos resultados e co final houvese ese cambio tan grande polo voto popular. Sí, a verdade é que, o sea, gustou moito que ganara Italia, porque por o mesmo que dixo a miña compañera que os estereotipos que o mellor marcaron máis, porque Eurovisión é como máis de baladas, máis tal, e que ganara así un grupo de rock que non estaba facendo ridículo como mellor foron outros países, pois que está moi ben. Que opinas da polémica que, digamos, tinguiu a súa victoria? Bueno, o clasismo de sempre, pensamos, non? Porque, claro, se fose o suizo non afirmarían o mismo nalgúnas redes sociais, algo que a verdade é que a min enfureceme bastante. Que, claro, como é un grupo alternativo, rock barra, bueno, heavy, no, pero rock, pois é como, non poden seguir ese ritmo se non se drogan, entón, pois claro, sempre ten que estar empañado por drogas, por alcohol. A imagen sempre dos rockeros, dos grupos alternativos, ten que estar sempre bañada niso. Hombre, encima era como super distinto todo e creo que está moi mal que a xente, os medios de comunicación se centraran na polémica da droga cando estaba claro que despois de que Damiano dera as explicacións que non, o sea, non consumira. A xente, pois... Ademais non é, digamos, o típico grupo que mandaría a Italia a Eurovisión normalmente, o sea, este ano foi así. O sea, saltaron a fama, entraron e de feito merecidísimo. Eu estudo filoloxía italiana, digamos que é o noso ámbito, pero, o sea, super ben, pero ao non ser o típico, digamos que a xente pois non o viu máis normal, intento buscar polémica onde fora e pois así. Creo que deberían de centrarse máis no tema de que da mensaxe que mandaba a canción, que é ser un mesmo, non ter medo a expresarte como eres e non sei. Cales eran os vosos favoritos? Pues mira, a mí me encantó Inglaterra, que quedaron con 0 puntos. Gustoume moito Ucrania, porque foron unha canción tradicional dala, sí. Entonces, sí, eso opino mismo que Suiza, pero a actitude do chaval pois perdeu no todo. Así con rollo heavy metal. No, o algo así. Finlandia. Bueno, esos tamén me gustaron. Pero... Ucrania, electrofolclore a tope. No, eso no me gustó nada. ¿Y qué más? También me había gustado mucho Holanda, que era así como súper rompedor. Finlandia? O rollo do rock así. Eu que iba por Italia, sinto moito. Islandia? Esos molaron moito, porque era unha cos bailes do TikTok. Sí, moi original. Que opinas do posto no que quedou España? Merecidísimo tamén. Diría que inesperada, pero bueno. Mira, España gana un ano unha balada e leva unha balada, gana un ano non sei que e leva non sei que. Non vamos ganar nunca. Pouco se fala de que a de Suiza e a de España eran exactamente iguales, pero o de Suiza cantaba mellor. A mí gustoume moito a canción. A favor de Blas. De feito debería de haber quedado de último. Pero bueno. A proposta escénicamente a min non me gustou nada. Ya era moi soso. A lúa esa parecía unha bola de demolición. Sí, pero era reciclado porque o ano pasado iba a levar unha que era Universo. Ao final, como di Belén Esteban, ao final é que o importante é que quedamos nos corazóns de todos.
sea, non é unha canción nada chamativa, non tiña nada impactante. Sabedes o que penso? Que España vai a lucir voces, e non hai que lucir a voz, que hai que lucir a canción. A mí me da pena, pues por eso, porque canta Non se merecía 0 puntos, claro. España solo leva voz a arroz, porque realmente é o que son, pero non é o que busca Eurovisión. E non pode ser que leven cancións dicindo El Diablo, que si Mamacita, que si Loco Loco, e despois 0 puntos de España. Foi un placer que, como sempre, nos acompañaran unha semana máis nun novo programa de Espazo Musical. Nós continuamos facendo información e vémonos con vostedes, se queren, a semana que ven.